Poucas veces se recorda na cidade de Ourense unha resposta similar á da concentración convocada por diferentes colectivos cidadáns baixo o lema Lumes Nunca Máis, moi parecida á movilización que se producía en 2002 durante a catástrofe do Prestige. Miles de ourensáns chegados de diferentes puntos da provincia, dende Manzaneda ao Ribeiro, pasando por Valdeorras, Allariz, Baixa Limia, acudían á concentración que a esa mesma hora se repetía nas cidades máis importantes de Galicia. Foi a reacción á dramática vaga de lumes que calcina os montes e que se ten cobrado xa a vida de varias persoas. Unha reacción que mesmo provocaba a emoción de quen está habituado a que en Ourense non se secunden con demasiada paixón manifestacións e protestas. Moitos cidadáns anónimos, pero tamén representantes de diferentes ámbitos da vida ourensá, caras coñecidas do mundo da política, da cultura, a universidade ou mesmo a igrexa. A primeira parada tiña lugar ás portas da Delegación Territorial da Xunta de Galicia, ás 8:30 da tarde. Dende aí, a marcha continuou pola Avenida da Habana ata finalizar as portas da Delegación da Consellería de Medio Rural. Durante todo o percorrido, escoitáronse berros de Feijóo dimisión ou Rajoy dimisión.